A Concellería de Cultura noiesa celebrará mañá xoves diversos actos de homenaxe a Felipe Paz Carvajal, coincidindo ademais coa data na que se cumpre o centenario do seu pasamento. A finalidade non é outra que dar a coñecer a relevancia deste compositor e que os veciños coñezan tamén algo máis da súa vida e obra. A primeira parada será no cemiterio de Santa María a Nova, á 1 da tarde, cunha ofrenda floral onde repousan os seus restos. Será un acto, pensamos que a vez que sencillo, familiar e emotivo, como hai que buscar as cousas así, sobre todo para a xente de Noia, que fixo tanto por Noia, que levou o nombre e intentou facer no mundo da cultura e da música tanto por este concello. Esperamos que todo salga según o temos planeado. Pola mañán o que faremos será unha ofrenda floral no cemiterio de Santa María Nova, onde está enterrado. Ali teremos unha obra, interpretará Juanma Varela e Dalibor Sebeski, que é o director do conservatorio, que ademais leva o seu nome, Felipe Paz Carvajal. Os actos terán continuidade ás 8:30 no Teatro Coliseo Noela, cunha charla do seu neto Sebastián Paz, que falará da traxectoria vital e profesional do músico. Non podía ser unha persona de tanta valía como Felipe Paz Carvajal, que tantos premios levou en a banda de Pontevedra, e aquí tanto prestixio lle dou a Noia, porque foi un luxo para Noia ter unha coral como a Aurora Nollesa, que recorrendo toda Galicia, a banda municipal de Noia, tocando moitas obras. Entonces, Noia viveu unha época estupenda, de moito ambiente cultural con Felipe Paz Carvajal. A familia do compositor agradeceu o homenaxe, destacando tamén a implicación do concello. Estamos moi contentos porque por fin sábese, supoño que a partir de agora vaise saber quen foi Felipe Paz. Porque hasta ahora sí lleva el nombre del conservatorio, pero non se sabía quen foi ese home. Sí, pois era un compositor. O broche a esta homenaxe será musical, cun concerto a cargo do pianista Alejo Amoedo e do coro do Instituto Virxe do Mar, que interpretarán temas do propio Felipe Paz Carvajal.